señoras e señores, son as 6:34 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Sí, hoxe que comeza o Son do Camiño tamén estamos aquí, e mañán tamén estamos aquí cociñando, pero hai xente que... ti, non, moi ben, parecerache bonito, Vas ir ao festival e aínda non nos seguiches en redes sociais. @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas... Bueno, que non sei se van ao festival. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Merche. Canto tempo? Unha semana, non? Foi a semana máis dura da miña vida. Fíxoseme longuísima esta semana, Ti sabes que... Non, ti non sabes o que é unha semana? Ti non sabes o que é unha semana dura. Unha semana con Xulia e sin ti. Ti non sabes o que é unha semana dura. Hai xente que non sobreviviu a iso. Hai xente como a Begoña que tivo que pedir vacacións porque non nos saturaba a Xulio e a min xuntos, verdad, Xulio? Teño o ceo gañado, Merche. Unha semana con cañotes. A ver, como estás? Pois xa podo facer o que queira que vou ir ao ceo igual. Como estás, querido? Moi ben, moi ben. Estás ben? Moi contento de estar aquí contigo outra vez. Pero dilo como con cara de que non. No, é con Merche, pero contigo sobre todo. Bueno, señoras e señores, hoxe imos ter algo así un pouquiño de verán, non? Imos ver que nos trae María José de Vilalba. Hola, sou María José, aquí de Lanzós, do municipio de Villalba. Vou-vos explicar como fai eu a ensaladilla. Costo ovos, costo patacas, zanahorias, guisantes, xudías, tomate e botelle bonito. Bonito do que fai eu un conserva. E despois botelle un pouco de aceite e vinagre, mayonesa e queda moi ben. Bueno. Ensalada rusa hoxe no Voltas co Prato. Ahora sí, Xulio, como é? A ver, Mira que ben, eu non sei facer iso. Eu casi teño estilo, Sí, así me va a guardar. Venga, cha. Eu facío, pero podo mancar. É que eu atléticamente estou como un animal, como un touro. Sí. Son como un boi de Allariz. Sí. Estou fortísimo. Non sei que vai O boi de facer. ayer normalmente está gordo, Pero está fortísimo. A ver, querido Xulio, que vas facer ti? Pois unha ensalada rusa. En Parece unha serio? idea super boa. É un plato super fresco, super de verán. Sí. Pois que vou facer? Unha ensalada E rusa. creo que Merche Rodal vai facer tamén unha ensalada rusa. Ensalada rusa, claro, tamén totalmente de acordo con María José, un platiño que sempre estaba en ter na neveira para picar aí antes de comer, na cea ideal. Gusta a todos, é un Eu prato non o exquisito. creo. Por qué? Eu creo que ten que ter algún truco, tanto Merche como a Xulio, debaixo do brazo En ou cada na manga. casa hai unha ensalada rusa, tamén che digo. É imposible que fagades o mesmo. É imposible, se quer dicir. Non existiu un programa no que fagades o mesmo. Xa. E non vai ser o primeiro. Xa che dicen, en cada casa hai unha ensalada rusa, entón cada un fará o que fai. Vale, pois veremos o que pasa, señoras e señores. Hoxe cociñamos ensalada rusa no A Voltas co Prato. Marchamos con Merche Rodal. Veña, vamos alá. A ver, Vamos alá. que vai ter de especial a túa ensalada? Porque xa sei que vai ter algo especial, seguro. Pois eu, seguro. hoxe, por facela un pouco diferente, Sí. vou facer as patacas asadas ao forno. Xa En lugar de- estamos. Xa estamos. A tortilla con cebola, sen cebola, a ensalada con patacas asadas. Vouche ver. facer unhas patacas ao forno riquísimas. Esa vai a ser a base dunha ensalada boísima. Mira, miña tía Esperanza agora mesmo... Non, miña tía Esperanza, que de verdade existe, Non creo. agora mesmo... Eu creo que a vea de aquí, sabes? A que sube polo pescozo. Eu creo que agora mesmo que lle palpita que yo noto eu aquí, E ten Mira. casa me fragan, Arzú, creo que lle estou notando eu aquí. Coas patacas cocidas quedaría riquísima tamén. Pero imos facer que todas estas especies que teñen as patacas vayan dentro da ensalada e vai a dar un toque así moi rico. Porque as patacas asadas van ir especiadas. Sí, mira, con ourego, con tromentelo, non me sale outro nome, sei que vas a dicir outro nome, pero saleme tromentelo. No, tomiño, Tomiño, pero tromentelo tamén me vale. pemento doce picante, perdón, picante non, Pemento doce, doce. e os allos. Bueno, a esta muller foiselle a cabeza. Que non, xa verás que non. Foiselle a cabeza, porque chamámosche un día raíña das tortas e agora xa penso que lle podes botar patacas asadas á ensalada rusa. Non pode ser que te viñas tan Mira, arriba. facemos así e agora coas mans xiramos todo, vale? Sí. Para todas esas especies que botamos, que vayan nas pataquiñas. Sabes que pasa? E un Que poquinho de aceite. As patacas asadas así, Sí. con especies especiadas, están moi ricas. Sí. Pero o problema é como estarán na ensalada.
Pois, a ver, non. Unha vez que as pos nas patacas, cambia todo e xa non están ricas. Pode ser. No. Pode ser. No, error. Pode ser que asar unhas patacas destroce unha ensalada? Non No. sei, saberémolo hoxe no voltas co prato. É probable. É probable, porque Xulio Mato quere gañar no día de hoxe, así que é probable que pase, non sabemos. Merchi, entendo que isto ten que ir ao forno. Isto ten que ir ao forno, agora nesta fuente, vamos a darlle un par de voltas máis, co aceitiño, que enchoupen ben e van canto para o forno. 20 minutos a 200 graus. Xa, 20 minutos vai ser un pouco xusto. Pero bueno, ti fas un pouco de maxia, non? Estás aí sin facer nada, fai un poquinho de maxia. Encántamo o son da maxia televisiva porque é como... Mira, é que é precioso. E agora move un pouco o nariz. A ver, dalle aí, dalle ao son. Sí, é que é como... Que guai. Que guai. Ti non te Parece acordas como- que había quen facía maxia dando o nariz? Sí. Quen? Nada, eres moi xoven. Son moi Nada. novo, Sí. Son moi novo, claro. Que pensas, que teño 70 anos como a ti? Veña, 20 minutos a 200 graus. 20 minutos a 200 graus, por certo, a xente que está na casa, chamade a voltas co prato. 664-4834-19, queremos saber como facedes a ensalada e abrimos a plataforma de afectados, Patata asada sí ou patata asada non. Se alguén está en contra de Merche Rodal, que saibades que estamos en ordes, os pratos da televisión de Galicia, así que podedes vir aquí, recollela e levala onde que irades. Vamos ver como vai Xulio Mato, veña. A ver, Xulio, que... A ver. Espera. A ver que cousa rara Eu non aso nada. fai Xulio. No, Non. non fago nada raro. A ver. Mira, eu teño patacas que cocín con pel. Xa. Vale? Vale. Que teñase aquí peladiñas. E unha cenoria tamén, que tamén cocín ca pel, estaba ya quitando. Cociches. Cocina, perdón. Sí. E que dixen? No, dixen eu coser, Ah, confundín meu. Bueno, e aquí teño un poquinho de aceite e allo, vale? Esmaguei un allo, estou no durando. Entón, con estas cabezas de langostino... Xa estamos. Escoítame, Xa estamos. escoítame. O que vou facer é darlle un toque de sabor Sí. a esta mayonesa. De verdad, Galicia, estades vendo as cabezas dunhos gambóns, dunhos langostinos para unha ensalada rusa. Para darlle un sabor a marisquito, a esa mayonesa que va a dar un toque... Sabor, sí, porque percebes xa vos digo que non leva. No, pero leva... Pa darlle Mira, aire, mira, pa mira como darlle cheira, mira como cheira. Podía levar, percebes? Ti crees que un ruso levantábase pola mañán e dicía voulle botar un langostino á ensalada? Ti crees que co frío que fai en Rusia va a comer unha ensaladilla destas? Pois ao mellor sí, Non pode apetecer. Ao mellor sí, Non pode apetecer. No, home, si nin que é ensalada rusa. Sí, pero é un nome que ten como, non sei, Xa, como, xa, non xa, sei, xa. como... Como calquera cousa. Como calquera sí. cousa. Bueno, entón, que che decía? Machucas aí... Machuca aquí, os estou todo gambóns. ben. Vou botar un poquinho máis de aceite. Isto que vou facer, vou no colar. Vale. E vou no colar xa aquí, que é onde vou ir botando despois estas verduras que cocín. Sí. Vale, pues. Entón A ver. todo isto vai ter un sabor a langostino. Mira como arrecende ese aceite. No, Cheira. cheira moi ben, porque a mí Claro. eu sería o típico, ademais, que xa collería pan Hombre, e mollería nada máis eso. Porque, mira, Son trucos vamos interesantes, eu vamos meto a moito aplastar con aquí un eles, poquinho xa sabe a máis. xente da casa que me meto moito con Xulia, tamén con por Merchi. certo, que te metes moito comigo. Ya estamos. Que? Outro día fixen dúas amiguiñas novas, que lle mando un bico desde aquí. Como se chaman? Xisela e Alba, son dúas nenas Sí. de Silleda, que unha vez que se fixeron amigas miñas, Sí. deixaronme claro que te avisara que non chinches tanto. Que te metes moito comigo. Como son? Xisela e Alba. Xisela, Alba. Si vos pasarades o que paso eu aquí, si vos sufrirades o que se sufre neste plató, as inxurias e as calumnias que se verten sobre a miña persoa, comprenderíades por que me meto con el. Pero bueno, con cariño, con cariño todo. Con Un cariño bico todo. pa Xisela e Un pa bico Alba. para elas, moitas grazas porque que te coñeceron, non? Sacaron unha foto contigo, creo. Claro, pedironme facer unha foto e despois dixo, que Moitas somos grazas. amigos, vamos a decir a verdad. Diga Por que ñotas que non moitísimas sexa grazas ás chinchón. dúas, de verdad, por vernos que é un Pois sí, placer. a verdade que sí. Entón- Pois mira, teño pataca e cenoria. Vale. Vale. Entón, agora o que vou facer é, neste aceitiño que temos, vou ir picando, Sí? e vou ir botando aí, vou remexer todo, e vou ir facendo unha ensalada pouco a miña maneira. Sí, sí, Vai levar, sen mira, dúbida é a súa maneira, Mira, vai levar pataca, cenoria, unhas piparras, que son estas guindillas verdes encurtidas, aceituna, pemento asado, Perdón. atún. Perdón, eso que están vendo, Galicia, eso que están vendo, sei que vai ir na ensalada. Eso vai ir un rusa de pouquiño Xulio dándolle un toque. Vai un- Proba sí, un pouquiño. sí, Sara. home, sí, Proba para que unha me pica punta. a min. Non pica, home, non pica. Piparras, vai botar a ensalada rusa. Lle vai moi ben. No, no, Lle vai moi quero ben. ver todas as festas de Galicia deste verán, que sempre se pon de primeiro, non? Ensalada rusa en calquera casa. Sí. Pois quero ver quen lle bota piparra. Isto, cousas de Xulio Mato. Por cada unha que vexas, Sí. Que? mandade fotos, por favor. Por cada Sí. unha que vexas vas pagar un churrasco. E por cada unha que non,
Home, iso non conta, eso non. Claro. Creo que chegou o momento de que veña a nosa convidade hoxe a ver que lle parecen as extravagancias que están facendo hoxe os nosos cociñeiros. Que pase, por favor, María José de Vilalba. Un aplauso para ela. Hola, María José. Hola. Que tal, de Vilalba? Como era a parroquia? Lanzós. Lanzós, de Lanzós, que a mí encanta me dicir as parroquias de Galicia. Así que ves de Vilalba e te propós ensalada rusa. Sí. Bueno, cousa moi rica, cousa moi de verán, pero cousa que eles dixeron que iban facer. Bueno, pois a ver, eles saberán o que van facer. Eles saberán ou non? Bueno, Vai ver. saber. Ai, bueno. Vamos ver a Merchi, veña, vente comigo. Vamos con Merchi, veña. Merchi Bueno, Rodal, está picando aí algunha cousiña, pero o que vou facer agora é a maionesa. Ah, vale. Teño un ovo a temperatura ambiente, boteille un pouquiño un chisco de sal e un chorriño de limón. Vale. E agora teño aquí 200 mililitros de aceite. Che, porque a ensaladilla, o sea, a ensalada rusa, ten que ir con mayonesa sí ou sí. Na Neso maioría dos coincidimos, casos ou non? vai con maionesa. Ti crees que sempre ten que levar, non? Home, sí. Porque aquí hai xente que non lle bota. Bueno, Eso será o salpicón, non? No, eu creo que hai xente que non, que a rusa. ensalada rusa que a come sin mayonesa. Lo que che dicen, cada casa... Sí. Igual é que o come, pero en realidad sí que se lle bota. Claro. En calquera caso, sempre que lle botemos mayonesa a ensalada rusa, que a mayonesa sexa Feita na casa. feita na casa, porque Que é máis moi rico. fácil de facer, non leva Bueno. nada, non custa nada, é moitísimo máis sana, Sí. é máis rica. Así que dalle caña. Mira, simplemente o truquiño é non botarlle todo o aceite en principio. Vale. E non empezar a mover hasta que este emulsionado. Vale, Empezamos aí. Mira. Cando está xa emulsionado, Ves? María José, Ahora ti botamos o resto. fas así a mayonesa ou non? Sí. Tal cual. sí. Xa, casi todo o mundo sabe facer unha mayonesa, máis Eu ou penso menos. que sí. Se non, mirad, nas redes sociais do Voltas co Prato, aí estará tamén Merchi facendo a mayonesa. @Voltas co Prato, Aí temos todas as receitas. Mira que maravilla. esa está. Esa está. Non ten máis. Un chorriño de limón, entón, que está moi ben poder comprala no súper, pero facela non ten misterio É que non leva nada. E ao final está moito máis rica. Veña, vamos ver a Xulio Mato. Tira para algo, María José. Hola, María José. Hola. Ai, Xulio. Pois eu vou utilizar unha mayonesa comprada, cañatas. Pois moi ben. Pois moi ben. Non por non facela, que non dá traballo ningún. Non, xa, pois entón por qué? Para non arriscar. Para non arriscar. No verán, eu recomendo sempre que se utilice mayonesa comprada. Porque se pode fastidiar. Porque é moi fácil que se estropee, que non sabes canto tempo ten o huevo, que se Claro, che vai a un huevo claro. que tes aí tal. Claro. A que fai Merchis, por suposto que non, porque ese huevo ten super controlado desde o primeiro momento. Ten a trazabilidade do ovo. Cando facemos con ovos da casa moitas veces hai que ter cuidado, porque igual se nos queda para atrás, tal, e facemos unha mayonesa e liámola, Pero se o ovo é dunha galiña que acaba de poñer, pode ter problema ese ovo tamén. Hombre, en principio non. En principio non. Pero ti ben sabes que a salmonela no ovo, Sí. que teño un ovo aquí, Sí. a salmonela no ovo está fora, está todo por fora, está cuberto de salmonela. Todos os ovos teñen Sí. salmonela, entón simplemente o que hai que ter cuidado é que non pase para dentro esa salmonela. Que non che quede nunca un claro. cachiño de casca Eso é. no que vayas a facer. Entón, claro, Vale, porque isto está en cru. Isto é un produto que se vai importante. consumir cru. Moi Non vai ter importante. ningún tipo de cocción. Entón, un ovo cocido podelo comer tranquilamente, Vale, porque vale, ao final pasa de 60 grados durante un tempo, entón non ten problema, de 65. Moi ben. Pero é moi- bueno. Despois desta explicación do ovo de Xulio Mato, que é moi interesante... Tardaba tanto en explicarlo como en facer a mayonesa, pero... Pero, estás moi explicón, e gústame. María José, que che parece que lle vai a botar? Piparras? Xa lle botei. Xa lle botou. Botei, mira, É que- botei en media sola. É que aquí. mira, solo decir piparras xa me dá un pouco de angustia. Mira, eu aquí teño. E langostinos. No. Cabeza de langostinos. Mira, aquí teño A ensalada. cabeza. Cabeza de langostinos na ensalada o rusa. jugo da cabeza, a zanahoria e a pataca, e un poquinho da piparra. E agora vou picar este poquinho de aceituna tamén e vou no mesturar aí. E un poquinho de atún e vou no mesturar. A ver o que sale de aí. E despois Ese é o que digo eu. Vas ver como vai evolucionando a miña ensaladilla. Está No, no. moi rica, A mí o que máis me Bueno, gustou se é che María gusta. José dixo, a ver o que sai de aí. Pode ser bo ou malo. Claro. Claro, pode ser bo ou malo. Bueno, pues Confía, María José, confía, María antes José. de sentarte, tencho que pedir que me digas cal das dúas crees que pode ter mellor sabor. Ai, hasta Ah. que probemos... Ai. Non vamos dicir, Non vas a dicir nada. No. Bueno, pois teño que mandar a O mellor é un... Nunca se sabe. Claro. Ou mellor pensas que é unha e despois é outra. Claro, entonces é mellor estar caladiño. Pois María José, a zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Vale, Un aplauso muy bien. para María José, que está con nós con a Voltas co Prato. Ven de Vilalba. Que maravilla, ven de Vilalba. Ai, Xulio. Ai, Xulio. Como estás? Poderás Moi avisarme bien, dentro... Está ben. moi contento ca miña Claro que sí. ensaladilla. Poderás se me estaba- avisarme dentro de 5 minutos. Que si te podo avisar? Sí. Sí, Porque así te- avisamos dentro de 5 minutos a Merchi. Vamos a falar coa xente de Ferrol, vale? Que nos está chamando. Hola, Marita, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás?
Moi ben. A ver, contame, ensalada rusa sí ou non? Sí, por suposto. Sempre. Máximo ahora no Brau. No verán presta moito, e ademais, Ai, moi ben. cando a sacas da neveira, verdad? Buah. Que rica está. Mira, aquí están facendo unhas variedades un pouco particulares. Eu primeiro pensei que Merche era un pouco rara, botándolle a pataca asada, pero despois vin a Xulio. E dixen, igual o raro é Xulio. Que che pareces todas cabezas de gambón e máis das piparras? Pois a verdade é que, non sei, eu nunca o probei ni nada, pero Pois. bueno, debe de estar boa, porque... A recende super ben. Claro. Está, O zumo das cabezas e as piparras, pois o zumo das cabezas de los margocinos, Sí. buenísimo. As piparras non sei que nos conozco. Pois tens que probar porque está moi rica. Eu métome moito con el, pero ao final sempre fai boas receitas, eso é certo. Eso é verdade. Eu sou moito de meterme con el, pero bueno. E as patacas asadas de Merche, que? Que che parece? Pois nada, tamén me parece que... Non sei, pareceme raro, porque eu sempre as saco, sempre as comín cocidas, coas patacas cocidas. Mini punto Non para as Xulio, asas. entón. Mini Non punto as para asas, Xulio. non as fallo. Veña, vamos a dar un aplauso a Xulio, mini punto para Xulio, aí está, veña. Maravilloso. Non teño moi claro. Non teño moi claro. Gustoume de Marité que non sei se dixo que as patacas eran raras. Dixo, non sei se é algo raro ou algo... Bueno, Marité, mandamos un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? Vale. Veña, un bico grande. La outro. Hasta loguiño, chao. Hasta logo. Señoras, Chao. señores, chega o verán e comeza o tour das ensaladas rusas. En tapa ou ración nos chiringuitos ou de primeiro plato nas nosas casas. A ensalada rusa sempre fai amigos, pero é realmente rusa a ensalada rusa? Pois non. Polo visto, este invento foi cousa dun tal Olivier, un cociñeiro belga que se fixo famoso no século XIX en Moscova, cociñando unha versión deste prato que fixo tolear a todos os que lle meteron o dente. A receita original morreu co cociñeiro, pero, dende entón, houbo 1001 intentos de imitar aquela maravilla. Que tiña que levar? Na maionesa estamos todos de acordo. E do resto, pois, non tanto. En cada casa hai unha receita. E aquí hoxe temos dúas. Son excelentes, así que recordade que todos os detalles onde están nas nosas redes sociais, en @voltascoprato, aí van a estar as dúas receitas da ensalada rusa, incluso de Merche, que lle bota patacas asadas, que eu digo, Merche... Que saberás que rico. Tira palo, anda. Tira palo. Vamos a sacar esas patacas. Bueno, 20 minutos de maxia televisiva. 200 graus, e aquí 200 están as graus. patatas. Estas pataquiñas, para comer así simplemente, xa están espectaculares. Sí, pois a verdade é que sí. E na ensalada rusa... A ensalada rusa como non está? che quero contar. Derretense as papilas gustativas. Efectivamente. En canto tocan coa pataca asada de Merche, a papila gustativa fai pum. Queres probar unha? Se non está moi quente, sí. Xa, teñen maxia, non están moi quentes. A ver. Pódense comer xa. A ver. Que tal? Bueno, non sei, que tal? Están buenísimas. Están espectaculares, Merche. No, tan boas, Vale, pues todo ese sabor vai a ir dentro da ensalada. E todas esas especies vanse mesturar co ovo cocido, cos cogombros, coa Vale. ventresca de atún. Vai estar moi rico, coa maionesa caseira, cos cenoria... Escoita unha cousa, e a tua ensalada rusa vai ser como fas cas tortas por capas ou non? Non, esta non. Ah. Poderíamos Que pena. facer a próxima vez ensalada rusa Ensalada por capas. rusa por capas. Tomo, Estaría moi ben, sí, anota idea. Foi unha decepción, pero bueno, non pasa nada porque va a repartir cartillos. Veña. Veña, vamos alá. Señoras, señores, cantas patacas usa Merche na súa ensalada rusa? 2 patacas. 2 patacas usa Merche na súa ensalada rusa. Outra. 2. Eu creo que quedou claro, 664-4834-19, chamade a Voltas co Prato. Eu creo que dixo que eran... 2. Aí está, cantas patacas usa Merche na súa ensalada. E deixamos a Merche coas súas... 2 patacas. E marchamos con Xulio Mato, veña, vamos a... Xulio, que? Madre mía. Tamén sabe xogar, ela, ves? Sí, xa vexo, sí. Deixou no clarísimo. Deixou no clarísimo, Bueno, vamos a ver. Como vas ti? Eu teño 4 patacas.
Vas a confundir, vas a confundir. Sabedes o que ten? Ten 4 patacas e unha maionesa comprada. Comprada. Eso é o que Para ten. garantizar a salubridade da miña saladilla. Atención, Merchi, pasaron os teus 5 minutos dos chícharos, vale, feito. Córtame aí esos chícharos, porque, mire, teño eu o reloxo aquí interno e... que me dixo, 5 minutos. Perfecto, aí estamos. Vale, moi ben. Moi ben, que maravilla. Veña, seguimos, Xulio. Mira, pataca, cenoria, pementiño asado, que xa lle botei un pouquiño aquí picadito. Entendo que lle quitas a pel, non? Peláchelo todo. Sí, peleino, que ten aí as zonas. Un pouquiño do bonito que vou utilizar, o que vimos antes, a aceituna e a piparra. Piparras. Entón, todo facemos xa. Non me alas. E xa teño aliñado, Xa o teño aliñado con un pouquiño de sal, un pouquiño de vinagre e un pouquiño de aceite de oliva tamén. Dicir piparras tremo, así, Tremo, Mira, Pipar. e con eso xa vai collendo a forma esta ensaladilla que está a medio rematar, Buah. Está a medio rematar. Isto sería a base, pero ahora vou completar. Co mismo que lle botamos, ahora vou facer. Pero dixeches antes que xa aliñaras, non? Entón xa lle botaches. Xa está un poquinho aliñada, Vale. sí, está, falta probar a punto de sal, un poquinho de pimenta e todo. Pero botas de Entón, vinagre, non? Porque hai xente que lle bota vinagre. Eu sí. E hai outra que non. Eu un pouquiño boto yo. Vale, un toquinho. Entón, por outro lado, ahora teño aquí estes lomos. Onde vas? Marcho para casa. Marcho para casa. Ven pa aquí. Xa quedo cansada. Ven pa aquí, que hai que poñelo tapado. Mira, entón ahora, aquí teño máis bonito. Vale. E agora, isto vou picar moi picadiño porque vamos a aliñar ese bonito que vai ir Pero un eso non trozo picará grande por moito, encima, que non pica moito. No, porque ti pensa que é a mayonesa, a pataca, entonces, queres probar? No, espera, eu vou esperar ao final. A ver, dille a Galicia se pica ou non pica, hombre. No, que chame Galicia, que pregunta. Un poquinho. Ai, de verdade, o que fago por este programa, Sí. Sí. Non pica. Ten un toquiño aí de vinagre, un salgado. A ver, ábreche as cordas vocais. Iso é certo, non pica como un pemento de padrón picante, non. Xusto, claro Pero que ábreche non. as cordas vocais, as ventas... Claro. Bueno. Pero eso é superbo, é un caramelo, é un caramelo. Sí, un caramelo, sí, para a gorxa. É para darlle un toque. Mira, entón teño aí o lombo, a piparra. Espera, creo que necesito un pouco de auga, Xulio. Pero é polo vinagre, non Sí, é é polo polo picante. vinagre, sí. Bueno, temos, como veña unha guerra, que O é gusto é a auga despois da piparra de Xulio Mato. Bueno, mira, e agora aquí un poquinho de aceite. Vale. Temos a piparra, o atún e a aceituna. Vale? Entón agora isto vamos a aliñar. Buah, iso ten que estar boísimo. A mí un atún así, buf. Hombre. Buah. Entón isto que Qué rico, vamos a facer? Vamos Sí. a poñer unha base desa ensaladilla, un poquinho de pemento asado e vamos a rematar todo con este atún, Ah, por deixando riba. enteiro este atún así aliñadinho. Entón cas xa no piparras. prato, imagino que o que vai ver María José vai ser unha camiña de pemento asado, non? Un pouco de ensalada. Claro, E é despois o atún. Oh, que Eso, rico. Home, claro, é un platazo. Que rico. Entón, ahora vamos Moi ben, a poñer moi a punto de sal e todo isto. Queres probar? Axudarme a comprobar Sí, a punto hombre. de sal? Veña. Pois a ver como está de sal. Será por probar, veña. Bueno, oxe, por que estás tan xeneroso, oxe? Está ben de sal, A mí está Está perfecto. perfecto. Un poquinho de pimienta para darlle unha alegría e ala. Igual, eu creo que teño que probar a de Merchi para comparar. Pois se non probo a de Merchi... Valle costar, non, Está veña, boa, Está boa. A ver como está a de Merchi. Veña, Queres vamos comer probar? total. Oh, Merchi, si ti Dime. tamén tes outra ensalada, eu creo que podería opinar eu, É ser un pouco xusto neste programa. Colle unha cullerada pequena, unha culler desas ver. pequenas, bueno, libremente. Libremente, di. No, home, claro, é o que pensabas, que iba a escatimar eu. Libremente, di. Vai haber guerra hoxe, Boteille Oh. un pouquiño de ventresca, boteille Pois que? as cenorias Ah. cocidas, Uf. os... É que ainda estou alucinando, Vou repartir cartiños. Teresa de Lelín, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Estou te mirando todos os días, como hoxe estás como un toro, dixen, pois teño que falar. Pero estou como un toro porque estou gordo ou porque estou fuerte? No, que dixeches ti que estabas como un toro. Ah, vale. Entonces eu dixo, pois eu teño que me meter con cañatos. Vale, pues Teresa. Dime. Ben feito, Teresa. Barra libre, si me queres decir algo, dimo ahora. No, é que estás sempre meténdote con Julio, e Moi dixo, ben. que lle dar caña.
Tens razón, Teresa, tens razón, eh? Un aplauso para Teresa, De verdade, por favor. Teresa, mereces un aplauso. Un aplauso para Teresa. Teresa, cando tes razón. Pero mira ti como son eu, que non son unha persoa nada rencorosa, que che vou intentar dar 50 euros. Bueno, pois a ver. A ver, outro non o faría, Outro non o faría, pero eu sí, porque son boa persoa. Vamos alá, Pero Teresa. que eu, como te vexo todos os días, teño que xeutar a bronca contra un. Vale, ben feito. Vamos alá, cantas patacas usa Merchi na súa ensaladilla? 2. Moi ben, 50 eurinhos que marchan para Dalín, para a capital do Deza, para Teresa. Teresa, un bico moi grande, de verdade, moitas grazas por vernos. E chama cando queires para botar broncas ou para o que ti queires, vale? Outro pa vos que vos vexo todos os días. Moitas gracias, Teresa, un bico grande, Un chao. bico. Chao, Hasta logo, Teresa. chao. Chao. Estaba moi Gustouche? rica tamén a túa ensalada rusa, sí, moi rica. Eu creo que vai ter moi difícil María José, polo tanto, imos falar con ela. Veña. Marcha con público da Voltas co Prato, ala, opa lá, veña. Ai, non sei onde... Aí está. Hola vos. Podedes vos aplaudir si queredes, aplaudidevos un pouco, home. Ai, como estás, Teresa? Teresa. Ai, María José. Teresa era a señora que chamou ahora, entón xa estou eu. María José, como estás? Eu ben. Ben, sí. De momento, sí. Hoxe dasme envexa, Sí. Sí. Pero Porque tú xa aprobache. Sí, pero eu quería comer máis. Pero despois dancho. Que vao, non me Va, dan va. nada. Non me dan nada. Eu aquí, o último. Habemos de pedir unha Paso, paso fame, en serio. No, fame non pasas. Sí. Paso, eu aquí estou, vamos, fatal. No. Veña, María José, contame, que che parecen as dúas receitas? Como as foron facendo e o aspecto que teñen agora? A mí pareceme moi ben. Eu, así a simple vista, moi ben. Tanto unha como a outra. Pero, E ti atreveríaste a facer na túa ensalada, en Vilalba, ali na túa casa, con pimento asado, coa piparra, coa pataca asada, como fixo Merche? se me gusta, atrevo. Carajo, se me atrevo. Claro, entón, O caso é probar. claro, si despois non che gusta, dis que che gusta na casa, non o vas facer. Home, claro, no, pero eu non vou dicir que me gusta, eso non me gusta. Vale, eso é o que queremos aquí, De eso nada, Eso é o que queremos Eu, aquí. se me gusta, digo, eso non me gusta. Pois nun momentiño vas probar e vas decidir quen gaña o Voltas co Prato, vale? Vale. Un aplauso que está con nosco hoxe no Voltas co Prato. Vende Vilalba, vamos alá, con Xulio Mato. Ai, Xulio. Bueno, Ao final levei hoxe, Ese. sí, Hoxe levei, pero non foi sin tempo. Bueno, mira, como che dixen, teño a base da ensaladiña que fixen, Sí. os pementiños asados que puxen por aí, e agora vamos rescatar estes lombos cas súas piparriñas e todo. Isto está increíble, Increíble. Poñémolo por riba, e Eu agora creo que un poquinho podemos ir deste levantando jugo, xa a nosa convidada porque... dando la queira. Porque hai que... hai que darlle caña. Veña, María José, por favor, levántate, camiña cara a nós porque é o momento de probar no Voltas co Prato. Un aplauso para ela, por favor. Vamos, vente por aquí. Vente comigo. María José, ponte aí. Mira o que está facendo. Mira o que fixo Merchi, por favor. Mira o que fixo Merchi. Galicia inteira ten que ver isto. Ten que ver isto. Porque isto merece tamén, vamos, o máis grande. Tanto de Xulio como de Merchi hoxe. Podes empezar a probar cando queira. Mira que preciosidade. Listo. Podes empezar a probar cando queires. E, mentras tanto, vamos coa segunda pregunta de concurso. Quen non lle bota chícharos á ensalada rusa? Eu, Xulio. Ti eres seguro, Xulio? Sí. Porque ás veces dubido. E non lle boto chícharos. Non, seguro. No. 664-483419, chamade, porque temos que darlle paso ás Dora Galega e temos 50 euriños en xogo, Veña. Ai, María José, como estás? Só probaches un, Tens que probar as Vou dúas. probar as dúas. María José, pois... Non hai apuro. Bueno, eso dilo ti, na televisión o tempo... No. O tempo Pero hai é... que probar para decidir. Bueno, iso é certo. Pero están ben, non, de momento, todo. Sí. Bueno, vamos alá, Ela está masticando. Veña, repartimos cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Carmen de Redondela, veña, por 50 euriños. Quen non lle bota chíchoras á ensalada? Xulio. Moi ben, 50 euros que marchan por Redondela. Un bico grande. Taloguiño, chao. Xulio. Sí, xa está, xorle baches. Gracias. Nada, veña, chao, Taloguiño. Igualmente, un bico para todos. Chao. María José de Vilalba, despois de probar as dúas ensaladas rusas, quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe?
Bueno, pois, como sabor, Xulio. Xulio Mato outra vez, vaya semana que leva, señoras